Todo preparado para a prova definitiva do programa, ese minuto final. Hoxe con Cristian como protagonista de Sanxenxo, que ven aquí disposto a levar o bote, xa está aí con todo ensaiado na cabeciña, pero se vos tamén queres vivir esa experiencia, xa sabedes, 618-388-087, nós encantados, agardamos por vos. Hoxe, ademais, temos un bote de 34.100 euros. Así que, Cristian, preparado, que temos moito cartiño para dar paseos aí, xa sexa para forrar, dar paseos por Londres, para ver fútbol, ou para o que ti queiras. O que é seguro que te vas a enfrontar a 5 preguntas. Como sabes, é por cada unha que acertes, recibirás 100 euros como premio. Iso sí, se consigue clavar as 5 respostas e fai pleno, levaría o total do bote, eses máis de 34.000 euros. Pero ollo que as categorías hoxe son estas que ves. Xogaremos con Ourense, Lugares, Reis, Galicia e Mulleres. 60 segundos por diante e 34.100 euros en xogo. Preparado, meu? Preparado. Pois veña, moita sorte. E tempo. Ourense. Que novelista ourensán publicou na Argentina a Esmorga? Otero Pedrallo. Oh. Non é correcto. Lugares. Cal é a capital do estado de Arkansas? Paso. Reis. Que rei é o principal antagonista na obra Hamlet de Shakespeare? Paso. Paramos o tempo. 46 segundos ainda que temos por diante. Queda moito, Cristian. E xa coñecemos 3 das 5 preguntas, cousa que non está mal. E voltaremos ás 3. Na primeira categoría en Ourense buscamos que novelista ourensán publicou na Argentina a Esmorga. Quen publicou a Esmorga? Sí. Sabemos que Otero Pedrallo non foi. Sí. Lugares. Buscamos unha capital estadounidense, concretamente a capital do estado de Arkansas. Cal é a súa capital? E a maiores, quen é o principal antagonista da obra Hamlet de Shakespeare. Veremos agora que nos topamos en Galicia e en Mulleres. Siguientes categorías. Preparado, Cristian? Preparado. Pois veña, continuamos. E tempo. Galicia. A que concello da Mariña Lucense debemos ir se queremos ver a praia das Catedrais ou o Pazo dos Ibáñez? Ribadeo. É correcto. Mulleres. Que coñecida actriz madrileña é unha das protagonistas da serie feita en Galicia Clanes? Paso. Ourense. Que novelista ourensán publicou na Argentina a Esmorga? Blanco Amor. Paramos o tempo. A falta de 24 segundos. E veremos se con Blanco Amor celebramos outros 100 euriños máis para a conta de Cristian. A continuación, ven a categoría de Lugares, capital do estado de Arkansas, e logo temos en Reis quen é o principal antagonista en Hamlet, a obra de Shakespeare. Quen é o antagonista. Continuamos? Sí. Pois veña, concentración, Cristian. E tempo. É correcto. Lugares. Wichita. Non é correcto. Reis. Rei Arturo. Non é correcto. Mulleres. Blanca Suárez. Non é correcto. Lugares. Paso. Paramos o tempo. Para que repense o máximo posible, Cristian, o que tiña que pensar nestos 11 segundos. Quédanche 3 preguntas. Repaso chas, Cristian. Sí, por favor. Pois mira, a seguinte pregunta vai ser a de Reis. Que rei é o principal antagonista na obra Hamlet de Shakespeare? Continuaremos por Mulleres. Que coñecida actriz madrileña é unha das principais protagonistas da serie Clanes, feita en Galicia. E logo remataremos con Lugares buscando a capital do estado de Arkansas. Sabes que cando diga a categoría podes pasar ou contestar. Fai uso deses 11 segundos. Vale. Preparado, Cristian? Vale. Pois veña, máxima concentración. E tempo. Non é correcto. Reis. Rei Guillermo. Non é correcto. Mulleres. Actriz de Clanes. Blanca Fernández. Non é correcto. Lugares. Capital de Arkansas. Kansas, non? Non é correcto. E ata aquí o minuto de Cristian. Ben xogado, ben intentado, non estivo nada mal. Mira, faltounos neses lugares Little Rock, que é a cidade capital de Arkansas. Logo o rei, antagonista en Hamlet, é o rei Claudio. E faltounos só unha máis, a actriz que é Clara Lago, que protagoniza aí Clanes, é unha das principais protagonistas. Inda así, oye, cabezada en alta, Vale. 2 acertos para Cristian, 200 euros que van para Sanxenxo, ben xogado, facendo aí petiño día a día. E ollo, que os cartos no bote seguen a medrar. No próximo programa xogaremos por 34.300 euros. Pasa nada, non o perdades, Ata a festa!